Variedade endémica de Galicia e que, bueno, gracias a un investigador, a Bernardo, da parte do CSIC, gracias a Mulloa, unhas mulleres aí con moita forza que fan que tamén cosméticos, e gracias a Fundación Juana de Vega tamén nos permite, a Universidade tamén está no medio, nos permite recuperar unha variedade. E para nós é un estímulo. A avea negra ten un montón de propiedades e ten un montón, non vou a contar moito máis desto, solo contar que é un proxecto onde nos gusta estar porque estamos con xente que sabe moito e que nos vai a permitir no futuro ter un produto non só nas cociñas, sino tamén nos campos, con todo o que aportan. E a avea negra, a estribosa é a variedade que se está cultivando e vaise cultivar isto e xollo, que é o ancestro un pouco desta avea, pero xa máis para adiante contaremos sobre isto, porque ainda está na primeira fase que é de cultivo. O noso traballo en Culler é intentar sacar varios produtos, unha bebida fermentada, unha salsa e todo o que nos salga. O resto é moi bonito. Entón, vamos a